De que nós non podemos desta esquina para lá hasta a factoría nós non podemos mariscar. É unha reserva íntegra. A outra é, a ver, nós non nos collemos moi ben a pedra, que os temos que limpar antes de ir para a lonja. E entón deixanos traer un pouquiño máis dos 5, porque para a lonja temos que levar os 5 kilos. Da ameixa, que depois fomos ir a unha pleiña aí, que nunca mariscamos nesa praia, e descubrimos este ano a ameixa fina, que é a máis cara que hai. Pois está a babosa e a japónica, pero esa, efectivamente, nós japónica témola na boca do río, porque tamén imos aos berberechos a praia de Carnota. Non é esa praia grande que hai unha bocana que é moi bonito o sitio, e hai un berberecho, pero non é un berberecho como a Boira, como a Noia, grande. O noso é moi pequeniño. Aquí, ó, presente é a lapa. Sabedes que é a lapa? Sí. Bueno, para andar en nosa lapa, para mariscar, nós temos que facer os cursillos de 3 semanas, 2 semanas, e temos os carnés de mariscadora. Sin o carné, nós non podemos baixar a praia. Nós, ao 1 de outubro, un biólogo que está na cofradía, xúntanse as directivas, e póñense, temos que facer guardia, os días que temos que facer guardia, os kilos, según como haga o produto. Se nós vimos que nas pedras hai moito percebe, podemos aumentar, chamar á xunta 15 días antes. Hai que chamar sempre á xunta 15 días de antelación. Nós non podemos ir á praia tamén sen o permiso da xunta. E se non tuveredes a vez desta, cantos kilos de percebe colleríades? Nós sempre temos un tope. Ah, pero non tendo isto, cantos se collería? Ai, eso non, podías coller, podías limpar as pedras. Atrás. Mira, despois hai. Moi bien. Nos hai unhas que son rojas. Hai ali atrás. Bueno, pois esas collémolas, pero as que mellor queren son as que teñen uns piliños por arriba. Sí, son as que teñen uns pelos que agora, claro, está mareado. En diciembre, febreiro e iso, aínda atopas a cría. A cría está pejada á pedra, agora xa está despejada. Mirade. Non había o muelle de Lira, o porto de Lira, esta localidade non tiña muelle, non tiña instalación ninguna. Era unha zona natural, que ainda hoxe é unha zona turística sin explotar. Pero en aqueles anos non había instalación ninguna. As embarcacións, a lancha xeiteira grande, esa que está atracada no muelle, e esta que vamos ver, que está dentro desta caseta, a que está dentro da caseta é a embarcación pequena. Traballaban no verán, porque lle era moito máis fácil de botala para baixo e subila. Eralle máis manejable. A grande pesaba o doble e costaballe moito traballo. Esa utilizábana como vos dixen no verán. Aquí non había estas edificacións de ladrillo, fixéronse nos anos 70. Solo había estas construcións de pedra, estas casetas. Esas eran construíanse co fin de jardar as artes de pesca, para jardar as redes, nasas, todo relacionado co mundo do mar. Aviso a que viñeran remolcar. E ben o Legazpi, que era unha fragata de guerra, e o Camporraso, que era un petroleiro. E non foron capaces de remolcar. A xente, ao mobilizarse, baixou cos tractores, e non para turrar por barco, para iluminar a zona. Baixaron con cabos, con mantas, levaron todo o necesario. Entón se idearon como poder rescatar a eses náufragos. Botaron un cabo a barco, era un recuento, e faltaba un home. Pero ese home non caera nin abandonar o barco. Resulta que foi o primeiro en salir do barco, e unha señora puxolle unha manta e o levou para casa a tomar un leite quente.
eu vexo moi ben. Porque, mira, a Reserva Mariña ten dúas zonas integrales. As zonas integrales é un criadeiro de todas as especies que viven en arte. Teñen que medilo, entregalo outra vez ao mar. E cando cheguen a rampla ou a cofradía, a oficina, dicirte a chica que traballa aí, que está controlando todos os recursos que hai na Reserva Mariña, teñenlle que dicir onde o colleron, canto medían, e na zona onde o colleron, todos esos datos. Para que ese proxecto funcione, ten que todo o mundo respetar eso, volvelo a tirar ao mar e medilo, porque así saben se esas zonas se volven a repoblar e a duración que ten ese lombrigante en crecer, canto tarda en crecer, en desarrollarse e ter talla comercial. E todo eso, por qué? Porque queimamos o mar. A maneira de ir ao mar de antes era moito máis difícil que a da hora. E despois non todo eso. Era ir ao mar, vir, arreglar redes, traballar, e tiñan moito máis dificultades que as de hoxe. Pois levaban esta pedra. Aquí, en estas ranuras, amarrábanlle unha cordiña. Hinchían, empapaban a ben de grasa animal. E a sumergían, botaban a agua ao fondo marino. A corda era larga. Se a grasa, a pedra, se na grasa viña pegado a area, é que estaban en un fondo areoso. E se a pedra viña limpa, é que estaban traballando en un fondo de pedras. E cando sabían isto, largaban as redes. Porque xa te dixo, onde hai máis pedras, suele haber máis peixe. Na nosa localidade, sempre as mulleres se dedicaron ao marisqueo. Antes de ser unha profesión reconocida, xa elas se dedicaban. Daquela, viñan os batieiros cos seus barcos, elas montaban os barcos e iban ás lobeiras a cría do mexillón para as bateas. E iso daballe barcos. Pero tamén iban ao percebe. O percebe non se comercializaba en Londres, pero se algún médico, ou cura, ou notario, ou señor juez, lle encargaban, elas llos iban buscar, ellos vendían, ou sabían de pagar con algunha cousa, pagaban cos percebes. Dedicábanse ás algas, pero para uso farmacéutico. Ose, as algas que temos nas nosas pedras, dáselle tres fins. Unhas son comestibles, outras son para uso farmacéutico e de laboratorio. As comestibles dis que son moi ricas nas dietas de adelgazamiento, como por exemplo a nori, o espagueti, clases de algas. E despois hai outras que son para abono, o seu fin é o abono, o abonar. Pois as daqui iban para uso farmacéutico. O suerito hai que coller en zonas de pedras, igual que o resto eses de recursos. E aí as mariscadoras teñen que estar traballando e controlando o mar. Pero cando o mar está malo, ollo ao plato e ao gato. Tens que estar pendiente do mar en todo momento e corre para arriba, porque senón unha ola che leva. Tiñan un encascador e o encascador era para conservar máis as redes. Era un proceso que se lle daba ás redes para que duraran máis tempo. Eran de algodón e de lino. As da hora sintéticas non podresen, así está o fondo marino todo contaminado, igual que as nasas de ferro. Que pasaba? Que as de antes sí que podrían. E por que podrían? Porque cas escamas, o sal, e despois había moitos cachalotes de ballenas. Aí en Jures tiñamos a fábrica de ballenas, que tamén lle facía bons buratos. Pero as mulleres dos mariñeiros eran todas boas atadoras, ou se chamanse redeiras. Pero sabían coser as nasas. Para que as redes duraran máis tempo, facían o proceso do encascado. Botaban agua en este pilón hasta arriba, incendían o lume, botaban as cortetas de pino manso, aquí, dentro, a ferver, 5 ou 6 horas. De que fervía, retiraban as cortetas e a agua iba aos pilóns fondos. Aí sumergían as redes, outras 5 ou 6 horas. E de que tiñan as redes sumergidas outras tantas horas, de 5 a 6 horas, as chacudían e as puñían a secar nos campos. E ese proceso do encascado facíase cada 3 semanas. Quen daba orde era o patrón das lanas, porque unha casea leva moitas nasas. Vedes as bollas?
eran os vireles que vos enseñei eu antes, as de corcho que estaban aí. Pois iso é para señalizar donde largaron as redes. O fondo marino, rocoso ou areoso, porque hai nenos nas zonas dos interiores que os proviños nunca viron o mar. Entonces non comprenden moi ben como é o fondo marino, non viron un pulpo, non viron un erizo.